algo que queríamos traer a este proxecto, sobre a capacidade que temos de convertir un acto en principio individual e pouco relevante, que é o acto de consumo, en algo que ten capacidade de influir positivamente sobre a sociedade que nos rodea. Ahora seguir, vamos a continuar falando... Escoitaseme ben? Sí. Como? Por la grabación, vale. Entón vamos a continuar reflexionando sobre esta cuestión de intentar facer un consumo consciente e vamos a ver 3 exemplos prácticos. Pero 3 exemplos que parten de algo que tamén tocou moi ben Miguel, que é a acción colectiva. Son, por lo tanto, 3 exemplos de persoas que actúan de xeito colectivo para ter un fin determinado. Está claro que estes procesos colectivos van a ser moito máis costosos, van a ser moito máis lentos, pero tamén os resultados que se obteñen deste tipo de procesos, e eles non nos van a contar, son tamén moito máis espectaculares que o que podemos facer se actuamos como individuos isolados. E eu vou a ser moi breve, pero me vou a permitir abusar da miña posición que teño como moderadora para influir un elemento de reflexión previo que me gustaría que tuverades todas na cabeza antes de empezar a escoitaros a eles. Porque que, non sei vos, pero eu creo que é un tópico que está bastante instalado. Nos convenceron a todos e a todas de que os galegos somos individualistas por natureza e, polo tanto, temos unha dificultade adicional para todo o que sexan os procesos colectivos ou asociativos. É algo que debe estar no ADN do galego, no gen número non sei cuánto, non sei se Marta, que ten certa especialidade aí, sabe exactamente cal é o gen que os galegos temos aí que nos mete a individualidade. Bueno, pois, iso é algo que parece que a base de tanto repetirlo, de escoitalo pola mañá e de escoitalo pola noite cando nos deitamos, nos acabamos crendo. E quero que reflexionedes e que escoitedes o que vos van a decir desde a perspectiva de membros dunha sociedade que soubo e que sabe organizarse colectivamente. Porque eu supoño que todos os que estades aquí sabedes que vivides nun país no que o 23% da superficie é de propiedade colectiva, como son os montes veciñais de Mancomún, por exemplo. Unha forma moi antigua, pero tamén moi moderna. E iso está presente aí e forma parte da nosa historia e forma parte do noso presente e tamén vai formar parte do noso futuro. Somos parte dunha sociedade que tivo un modelo de organización e de produción agrario que se sustentaba no colectivo, no traballo colectivo e na reciprocidade. Unha sociedade que construiu moinhos que se utilizaban de forma colectiva, levadas de auga que son auténticas obras de arte e que se facían e se mantiñan co traballo colectivo. Entón, non é certo que non teñamos capacidade de organizarnos. E seguramente de que señamos capaces de recuperar esa capacidade de organizarnos vai a depender en unha elevada proporción do futuro que vayamos a ter. Entón, vos pediría que, porque seguramente moitos teredes na cabeza, serán iniciativas excepcionais, non son iniciativas excepcionais, existen, como esta que vos vamos a contar aquí, un montón delas máis espalladas polo país de xente que está avanzando e conseguindo cousas en base a ese tipo de procesos. E non abuso máis, aquí xa o deixo. Vou vos presentar a xente que teño aquí ao meu lado. Ela Paula Lubián, a pesar do que tedes no tríptico, hai un pequeno cambio, en lugar de Noa temos a Paula, que é membro dun grupo de consumo dos que nos explicou antes Miguel, que é irado e que está en Santiago. Temos a continuación a Marta, que forma parte de algo que os que sodes de Lugo seguro que conocedes todos, que é a Cova da Terra, que ten xa cantos anos? 18 anos funcionando e mantendo aí unha presencia importante na cidade de Lugo. E por último temos a Xavier, alias Puchi, non me resulta decirlo, que nos ven a falar dunha iniciativa completamente diferente, porque cando falamos de consumo consciente tendemos a pensar en consumo ecolóxico, consumo xusto, e neste caso nos ven a falar de banca, de outra forma de consumir un servicio, neste caso servicios bancarios. E xa lle cedo a palabra a Paula para que nos empece a contar a súa experiencia. Bueno, boas tardes a todas e a todos, casi todas. A nos plantexaron 3 cuestións para vir hoxe aquí a presentar as nosas experiencias.
bueno, esperamos dar un pouco de, por lo menos eu espero dar un pouco de resposta a esas 3 preguntas dende o punto de vista dunha cooperativa de consumo que a que pertence, que se chama Airado. É unha cooperativa que funciona dende o ano 2008 como tal, como cooperativa, formalmente constituída, que se pon a andar cun formato colectivo e cunha visión colectiva, precisamente por todo o que falábamos antes, para poder dar resposta ás nosas necesidades de consumo. Éramos persoas que non queríamos consumir nas grandes superficies, que queríamos apostar por novos modelos de consumo, que queríamos apostar por un consumo galego, un consumo local, e que vimos que unha posibilidade era a constitución dun grupo de consumo, neste caso con formato cooperativa, pero bueno, pode ser con el ou sin el, neste é anecdótico, non? Compartimos local con 2 asociacións, alá en Santiago, coa Federación Ecologista Galega e con Amnistía Internacional, é dicir, xa tamén o propio local co propio local partillamos gastos de maneira que se poida sustentar a actividade das 3 iniciativas. E, bueno, vou falar un pouco de como nos organizamos, porque non sei se coñecedes o funcionamento dos grupos de consumo, pero para quen non o coñeza, nos o que facemos, bueno, despois a Cova da Terra ten un formato semellante, pero un pouco diferente, entón, para que vexades as 2 modelos moi complementarios, non? Nos o que funcionamos é con unidades de consumo, é dicir, grupos de 1 a 5 persoas que, digamos, conviven nunha casa ou non. Unha desas persoas será de alta na cooperativa. E o que se fan son pedidos cada 15 días. Vas a recoller o teu pedido e o levas para a casa. Como se foras a facer a compra, pero digamos que a vas a facer a este local e cun pedido previo. Que pasa? Que estos pedidos teñen unha característica fundamental, que cando ti te das de alta en Eirado para participar, asumes unha cota de traballo. Somos un grupo de autoxestión. Entón, nos organizamos en 3 comisións, entón ti cando te das de alta elises en que comisión de traballo queres estar. Temos 3 comisións, a comisión de pedidos, a comisión de comunicación e a comisión administrativa. Isto que quere decir? Que hai moitas tarefas que facer e que queremos facelas tamén de maneira colectiva. Entonces, vimos que ao principio, cando comezamos o traballo, éramos moitas unidades de consumo e había pouca xente que facía moito traballo. Entón, hubo un proceso que foi bastante duro, polo que decidimos que se eres socia da cooperativa tes que asumir unha cota de traballo para que sexa non solamente sexa un lugar onde consumir, sino onde relacionarte, compartir responsabilidades, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, decidimos facelo con estas 3 comisións, que o que facemos é, se eres parte da comisión de administración, o que fase contas, temas burocráticos, bueno, lo máis divertido del mundo. Se eres parte da comisión de comunicación, o que fase, pois, representar a Airado en foro, representar a Airado en redes, ou dar charlas como estou facendo hoxe, dar a benvida a novas socias, dar información, etcétera, etcétera. E despois hai outra comisión que quizás sea máis importante polo volumen de traballo que teñen, que é a comisión de pedidos, que o que fan é poñerse de acordo cos produtores, seleccionar os produtos, abrir cada 15 días unha tienda online coa que pedimos, coa que nos gestionamos, pechala despois de que todos as socias fagamos o noso pedido e despois preparar todo o reparto. É dicir, poñerse de acordo con todos os productores e productoras, ir ali, recoller os produtos e despois poñeros a disposición das socias e socios. E todos estes traballos se van rotando de maneira quincenal. Que fai esta comisión de pedidos diferente de outros casos? Como seleccionan o produto, que criterios se utilizan. Nos traballamos de maneira asamblearia e o que decidimos foi utilizar criterios para seleccionar os produtos. O criterio máis importante é a proximidade, non é que sexa ecolóxico ou non, sino que sexa local. Que sexan produtos o máis próximos posibles e
si teñen sustituto aquí, non o compramos fora. Non sei se me explico. O chocolate non ten sustituto, pero unha leituga sí. Entón non vamos a traer as patatas de Israel porque hai patatas aquí. Vale. Polo tanto, son produtos de temporada. Os produtos frescos son produtos de temporada. Valoramos que as empresas ou productoras de onde sacamos os produtos sexan pequenas para darlles un apoio e sobre todo para aquelas que están comezando que teñan pois, un mínimo de tempo con varios grupos, o sea, con varias persoas que lle consumen para que o volumen sexa suficiente para que poidan empezar e ter un volumen mínimo de traballo, que produzan de maneira responsable. Isto quer decir que o proceso inteiro teña criterios ecolóxicos, independentemente de que teña selo ou non, pero que sí que teña criterios ecolóxicos e que se xan da nosa confianza, que era o que falaba un pouco Miguel antes. Sempre van a ser persoas da nosa confianza e sabemos que van a utilizar estes criterios a hora de producir. E, por último, que, e non menos importante, que fagan un precio xusto para nós, pero tamén un precio xusto para elas e eles. Non significa que o produto ecolóxico sexa máis caro, sino que o produto que nos vendan a nós cubra a súa dignificación laboral, non? Outra das características de Irado é, pois, o que vos decía antes, que tentamos tamén facer un labor de comunicación exterior e de sensibilización en torno ao consumo responsable. Por eso, pois facemos proxectos, bueno, tentamos facer proxectos que van máis alá do que é o consumo, non? Entón, facemos parte da posta en marcha do mercado entre Lusco e Fusco, que é o primeiro mercado ecolóxico galego que se realiza todos os martes á tarde no Parque de Belvís, en Santiago. Fomos unha das entidades promotoras dese mercado. Fixemos unha guía de consumo consciente en Compostela para que a xente poida ver en que lugares pode comprar de maneira diferente, con que horarios, con que características, facemos obradoiros, etcétera, etcétera. E isto ten relación coa lingua que falábamos antes, ¿no? Porque todo isto sempre o facemos en galego. Todo material, toda promoción, etcétera, etcétera, faz en galego. Unha pregunta que nos facían para respostar aquí é por que apostamos de forma activa polo consumo responsable, porque o papel do consumidor, da consumidora pode cambiar o mundo. Pois, para min bueno, cando tiven que poñerme a pensar sobre isto, fixen así como unha lista de cousas, ¿no? É parte de algo que falábamos antes, que o primeiro que se me viu á cabeza é a non inmediatez, ¿no? Que moitas veces os grupos de consumo é unha ponte, para min é unha ponte entre o rural e o urbano. Non é unha maneira de unir os dous mundos, de quen quere consumir e de quen quere producir, ¿no? Entón, moitas veces cando vivimos no urbano se nos olvida que non todo está cando eu quero, sino que as cousas teñen o seu ritmo, teñen os seus ciclos, ¿no? E os grupos de consumo fai que dende urbano te achegues aos ciclos naturais, que moitas veces perdimos ese vencello sin querer, o sea, porque pode ser moi sensible, pero que o ritmo de vida te leve a olvidarte de que os ciclos naturais teñen tempos. Eso por un lado. Por outro lado, que falábamos antes tamén da valorización do mundo labrego, o acercarte a esa realidade tamén fai que lle poñas cara, voz, nome ás persoas que producen, e iso fai que valores máis ese traballo, que non aparezan de repente leitugas e tomates de la nada, sino que teñen un traballo detrás que ti aprendes a ver e aprendes a coñecer, ¿no? E polo tanto a valorización do medio rural e a dinamización. E despois, e sobre todo, e isto é máis persoal, porque este outro modelo de consumo favorece dúas cuestións que para min son fundamentais na creación de novos modelos sociais. Un é o favorecemento da creación de ciclos económicos pechados e curtos, é dicir, que a riqueza que se cree en Galicia se quede en Galicia, porque se vou a comprar ao Carrefour, dende logo que non se va a quedar aquí. E isto é importante porque a economía crece dende estes ciclos pequenos. Nos quitamos intermediarios innecesarios e, polo tanto, ese produto ecolóxico tan caro baixa o seu precio. E despois,
porque nos garante, polo menos as persoas que participamos desto, a nosa soberanía alimentaria, e isto é fundamental. Decidimos que comemos, como comemos, de onde ven o que comemos, e sobre todo, quen produce decide que produce e en que condicións. E para min isto é fundamental para mudar o modelo. E creo que isto ten toda a relación coa lingua, ¿no? Porque a responsabilidade tamén está en como faz iso, ¿no? E se decides facer en galego se fai. E un pouco, non sei. Moi ben, pois moitas gracias, Paula. Decidimos de tomar a palabra a Marta, que vai a falar en nome da Cova da Terra. Bueno, boas tardes a todas e todos. Contovos un pouquinho como comezou a Cova da Terra, que eso, que se ha comentado antes Mar, que vamos este ano, facemos 18 anos, e por que empezou, que empezou sendo, que hoxe en día, que foi mudando, e por que chegamos ata aquí. A Cova da Terra, no ano 1993, aquí en Lugo, bueno, a nivel do Estado español, veronse moitas movilizacións en torno ao 0,7. Había movilizacións para que o 0,7 do Produto Interior Bruto se destinase a cooperación internacional. En Lugo houve un movimento asociativo bastante forte que uníronse para reivindicar isto. Esa xente toda, que nese momento eran como unhas 15 asociacións e outras persoas a título individual, uníronse e comenzaron a facer movilizacións, formación. E no ano 1995, en setembro de 1995, constituen a Asociación a Cova da Terra. En decembro dese ano, ábrese a primeira tenda de comercio xusto en Galicia. Despois abriuse en Santiago, pouquinho tempo despois, Panxea, despois outra en Ourense e en Vigo. Pero empezou, a primeira en Galicia foi a Cova da Terra, e tiñan como obxectivo básico a defensa dos dereitos humanos, do consumo responsable, daquela máis o consumo responsable máis vinculado ao norte e ao sur, a cooperación, de que xeitos podíamos colaborar dende aquí para erradicar a pobreza. E montouse esta tenda de comercio xusto que estaba nun local aí na Rúa de San Pedro, que era un local moi pequeniño, e que nun principio só vendía artesanía. Pouco a pouco foronse introducindo outros produtos, café, cacao, e aí se mantivo, era máis unha asociación de sensibilización, era un ONG, e pouco a pouco foronse as propias persoas que conformaban a asociación, pois iban evoluindo cos tempos, e víase que xa non só era comercio xusto que se facía norte-sur, senón que o mellor tamén había que introducir o comercio xusto norte-norte. Entón foronse introducindo os conceptos da agroecoloxía, da soberanía alimentaria, e isto levou a que no ano 2003 comezasen a facerse nese local pequerrechiño que había en San Pedro, a través da Asociación Alberto Rodríguez, cestas de compra. Empezaron aí as primeiras cestas para consumidores. Era máis o funcionamento dun grupo de consumo daquela. Isto foi aumentando, a conciencia social foi aumentando, cada vez había máis xente con estas inquedanzas de ao mellor consumir un xeito máis consciente, máis responsable. Entón pensouse en que había que ou mudar o sistema ou cambiarnos de local e facelo mellor feito. E así se fai, no 2003 cambiase de local para o máis grande, ou 3 veces máis grande, se pasamos 3 non, 1000 veces máis grande, pasase de un local de 30 metros cuadrados a un de 300, e profesionalizase un pouco isto das caixas de produtos, que antes eran quincenais, logo pasaban a ser semanais. En este momento sí que xa se produce un debate interno na Cova da Terra sobre
que é o consumo ecolóxico, o comercio xusto. Se nos queremos fixar só no comercio xusto norte-sur e a ese concepto tradicional, ou se entendemos por comercio xusto o norte-sur, o norte-norte, ou apostar polo local e pola agroecoloxía. Hai unha serie de excisións, porque hai xente que non consideraba que o comercio xusto tivese que abranguer tamén o agroecolóxico e o local, e outros, pois, si, decidiron seguir por esta liña, e créase a figura do asociado, que é unha figura así un pouco particular, porque, claro, como falaba Paula, o que é un grupo de consumo, explicou perfectamente como funciona. A Cova da Terra é un ONG, e como proxecto ten a tenda. É un brazo máis dos proxectos que ten a Cova da Terra. E dentro dese brazo que é o da tenda, creas esta figura de asociado. O que se pretendía era fidelizar as persoas que fixesen un consumo mensual de un mínimo de produto ecolóxico e de produto xusto. Estableceuse en 30 euros mínimo, e iso, bueno, supuxo un pulo para poder seguir traballando, porque son 30 euros o mínimo que se ingresa mensualmente a principios de mes. Entón, eso permítenos que todos os meses, aparte de asegurarnos que se vai vender unha determinada cantidad de produto, dispoñemos deses cartos a principio de mes. E iso axuda a hora de afrontar a marcha dunha tenda destas dimensións, que sea a da Rúa San Pedro era pequeniña, esta non é pequeniña, esta é moi grande, ten moitísimos produtos. Somos actualmente 156 asociados de consumo, que isto tamén é outra cousa así un pouco curiosa. Temos como dúas figuras na Cova da Terra. Por unha banda está o asociado, que é o que se compromete a adiantar eses cartos e facer unha compra semanal, e logo temos o socio propiamente da asociación, que non ten por que consumir. Normalmente todos os socios son tamén asociados, porque vai implícito, o sea, ser socio da Cova da Terra porque crees no proxecto, porque apostas polos valores que defendemos, entón non ser asociado que sería un pouco extraño. E logo hai moitas persoas asociadas que o fan únicamente, pois eso, un compromiso de compra. E isto agora, o sea, saltando no guión e un pouco polo que comentaba antes Miguel, das motivacións que levan a xente a facerse o mellor asociados da tenda, a consumir este tipo de produtos. Sí, é certo que houve, bueno, un boom por, pues, o mellor por os movimentos antiglobalización, pues, aí hai unha militancia detrás deses consumidores, pero moitos outros son consumidores, pues, o mellor, porque pues, as vacas tolas, a gripe aviar, é dicir, por motivos de saúde. Pensan? Por medo. Sí, teño ese medo a outro tipo de alimentación e queren ser máis conscientes do que comen e por iso consumen na Cova da Terra. O vallá, isto vai tornando pouco a pouco e cada vez máis xente desa que é socia por medo, o sea, por alimentarse de xeito un pouco máis consciente, acabe involucrándose políticamente, porque é un acto político, consumir é un acto fundamental, e o poder que temos como consumidores é brutal, e é o que queremos dentro da Cova da Terra, é fomentar o tipo de consumidor crítico, consciente e solidario, non só de unha perspectiva individualista, o mellor, como isto porque é bon para a miña saúde, isto porque é bon para a túa saúde, pero tamén porque é bon para o medio ambiente, é bon para a cultura, é bon para a economía social, é bon para moitas outras cousas. O sea, hai que ir un pouco a orixe do todo o que conleva, non, o consumo.
Bueno, esta sería a parte de tenda que ten a Asociación A Cova da Terra, pero temos outros brazos de actuación. Temos un centro de recursos que funciona como unha especie de biblioteca. Ali hai materiais didácticos, informes, revistas, xornais vinculados con temas aos que somos sensibles: soberanía alimentaria, feminismo, agroecoloxía, comercio xusto, cooperación ao desenvolvemento, e que está a disponibilidade de todas as persoas que queiran, da igual que sexan socios, non socios, de Lugo ou de fora, da igual, eso está aberto a todo o mundo. Logo temos o programa educativo e as accións, e os proxectos de educación e desenvolvemento. E aquí vou tamén facer mención. O programa educativo é un programa que levamos polos colexios, co que pretendemos achegar a xente máis nova estes conceptos que na educación formal non se tocan. E, paralelamente con este programa educativo, desenvolvemos outros proxectos. Fago mención aos dous últimos que desenvolvemos, que son así os máis vinculados ao mellor á temática que estamos tratando hoxe, que foron o de Elas alimentan o mundo. Foi un proxecto que se desenvolveu no 2010 e 11 entre 6 ONGs galegas con mulleres do rural. Foronse dando charlas de sensibilización e de empoderamento da muller a asociacións de mulleres rurais. Culminou nun encontro celebrado en Lalín, no que tamén, ademais de todas estas mulleres que participaron, viñeron unhas representantes do mundo rural, pertencentes a cooperativas, unha asiática, unha africana e unha latinoamericana, e outra aquí galega. E despois, ese proxecto estivo moi ben, a verdade é que a xente quedou moi contenta, e un pouco nesa liña fixemos este ano outro proxecto de aquí xusto e ecolóxico, que chamamos, que teño aquí a Paula, que a vida e as casualidades, e ao final que todos desgraciadamente somos os mesmos en todos os sitios. Pois Paula foi unha das colaboradoras neste proxecto, porque se ven partida da Cova da Terra e de outras ONGs que colaboraban, e despois fixose unha contratación e ela impartía estes obradoiros. Consistiu, basicamente, para sintetizar, na celebración primeiro de 4 conferencias nas que presentamos o proxecto e presentamos esta guía que trouxen para que botedes un ollo e teñades, botedes un ollo desde aí, pois unha, pódese pasar, certamente. Esta guía, que foi a primeira fase do proxecto, é unha guía de recursos chamamos de como facermos un rural xusto e ecolóxico. Pretendíamos sintetizar nese pouquiño que vedes aí pois as alternativas que hai no noso rural, que son moitas, alternativas no rural sustentables, económicas, socialmente, ambientalmente, e que creemos que hai aí non sei ben como explicarlo, unha eiva de información, o mellor. Víamos na cova, temos a sorte de ter a tenda, entón que viña moita xente que neste contexto de crise pois decía que o mellor tiña unha leira e que non sabía que facer con ela, ou como podía vender nos produtos na Cova da Terra, como podían volver ao rural. Entón, como un asesoramento individualizado non se podía facer, pois dixemos, vamos facer algo que chegue a cantas máis persoas mellor. Fixemos esta guía, que, pois eso, dice dende como, moi sucintamente, como convertirte ao agroecolóxico, como montarte a túa propia empresa, que alternativas hai de emprendemento rural en Galicia exitosas. Hai unha táboa na que nomeamos algunhas das máis, das que a Cova tiña coñecemento. Agora sabemos, unha vez que se iniciou o proxecto, que se fixo a guía, vimos que hai moitos máis proxectos de emprendemento de éxito, e iso non hai menos dos que fixemos aí, pero hai moitos máis, e iso tamén é moi positivo.
E, bueno, tamén se fala de economía alternativa, de que outras vías de emprendemento, o sea, que outras vías de financiamento e de emprendemento rural hai fora do que nos contan nos medios habituais, nas canles habituais. A segunda fase do proxecto, despois desta guía, era celebrar unha serie de obradoiros, foron 9 por toda Galicia, que a verdade estamos contentas co resultado, no que, bueno, había unha dinámica, facíanse unhas dinámicas, entregábaseles unha guía a cada unha das persoas participantes, traballábase en base a esa guía e, ademais, levábamos a unha persoa, eran obradoiros de 10 horas de duración, divididos en 2 días, e levamos a unha persoa vinculada ao ámbito un pouco máis académico, que falase un pouco, que contextualizase a situación, bueno, pues, do rural galego, e despois, no segundo día, levábamos a algún productor ou experiencia de éxito que este en marcha, que este funcionando. E sen dúbida, pues, era o que, o sea, estivo moi ben. A Cova da Terra ten esa capacidade, mellor por levar tantísimos anos traballando e ser punta de lanza en moitas destas iniciativas, de apoialos nos seus inicios, pois tiñamos esa confianza de poder pedirlles que fosen estes obradoiros a contar a súa experiencia. E, bueno, ese é o proxecto que desenvolvemos agora. Tamén trouxemos a unha produtora cubana que bueno, nos contar, aproveitamos a súa viaxe para presentar o proxecto e vemos a contar un pouco as similitudes, non, que hai entre o rural galego e o rural cubano, que ao final todos os rurales son iguais, da igual que estemos no norte ou no sur, temos as mesmas problemáticas. Eles víronse obrigados por o bloqueo a facer ecolóxico. Nos non temos bloqueo, pero temos agora a situación do cene do petróleo, que falaba antes Miguel, pois vemos que a saída tamén é a da agroecoloxía, entón as similitudes que hai, non? E este proxecto, que, como digo, pois estamos satisfeitos do resultado, pois agora vamos a intentar reproducilo xa a nivel máis local, en Lugo e a provincia, con rapaces do último curso de ensinanza secundaria obligatoria. Para o que decía Mar un pouco, que falta esa sensibilidade ao mellor entre a xuventude de que alternativas hai no rural, de revalorización do rural, pois ir un pouco a idades máis avanzadas. Se no primeiro proxecto Mulleres alimentan o mundo nos fomos directamente as mulleres do rural, neste outro nos fomos a xente moza que había no rural xeitos de emprendemento, pois agora ímonos a xente máis nova para que vexan pois que alternativas pode haber xa non só a educación formal, que non queremos decir que non haxa que seguir, que non haxa que ir á universidade, que non haxa que facer dar unha serie de pasos, que sí, pero que pensen xa dende novos pois que hai outras alternativas e que non evitar esa vinculación co rural que se está producindo, e que nos en Galicia temos a oportunidade, aínda temos unha man posta no rural, entón é nos máis fácil que non se perda ese vínculo. Noutros sitios é moitísimo máis complicado, en cidades grandes pois xa se produciu e habería que volver atrás. Aquí aínda se mantén, entón aproveitar ese tirón para sensibilizar a xente máis nova. Estou me alargando moito, entón, bueno, a parte do proxecto educativo da Cova, da tenda e do centro de recursos, desenvolvemos outros actos formativos e de sensibilización, celebramos actos a prol da soberanía alimentaria, contra os transxénicos, actividades de rúa, o Día do Comercio Xusto, unha serie de actividades que pretendemos sensibilizar, que é o noso objetivo máximo sobre esta temática. E logo temos o local social que está na tenda, na parte de atrás da tenda, que abrimos a todos os colectivos, todas as persoas e a todos os colectivos lucenses, e que de feito se aproveita porque moitos deles non teñen, Paula decía que eles compartían local con outras dúas asociacións,
Non sabemos, nestes 18 anos, así se reflectiu, que moitas asociacións en Lugo non teñen a capacidade para ter un local propio. Entón, o local da Cova da Terra está aberto a todas esas asociacións e utilizan. De feito, as reunións do Banco de Tempo celebranse na Cova da Terra, o Stop Desafiuzamento reúnese ali, Renda Básica reúnese ali, as que con asociacións feministas e demais. Así, creo que xa, que estades todos convidados a ir á Cova da Terra, que está aberto a todos vos, e que estaremos desexosos de veremos. Marta, antes de, se os vas a convidar, tamén estaría ben que lles dixeras onde estades. Onde Que creo que non dixeras. Dixen onde estaba, vale, estamos na roda das... antes. Vale, pois ahora estamos na roda das Norias, número 2, abaixo, que está aí, o sea, así, en diagonal, pois tedes aí a Cova. Eu vos convido a todos os que non pasades por ali, que eu supoño que a maioría sí que o conozcades, a que vayades por ali, que é un local super agradable e realmente fai do proceso de compra unha cuestión que casi, que prácticamente unha cuestión de ocio de verdade. Bueno, pois entón, agora xa nos queda falar do tema máis complicado, que é a banca. Entón, cedemos a palabra a Xavier para que nos conte o proxecto de FIARE Galicia. Bueno, a ver, non pensarei. Xa que é tan complicado, pois xa non sei por onde empezar. A ver, eu non vou falar moito de banca, porque se teño que falar de banca, como eu non son bancario nin banqueiro, pois seguramente que me meterei en moitos apuros que non sei salir deles. Eu creo que FIARE e a banca ética en sí son proxectos que van algo máis alá do que se entendemos por un banco. A mellor é só o primeiro que temos que falar, non? Porque a primeira pregunta que xurde é a cantidad de bancos que hai, porque vamos falar aquí, porque que coño é eso de facer un banco ético, ou siquiera se eso é posible, porque tal co que estamos vendo agora dá un pouco a impresión de que eso é imposible. Entón, supoño que a primeira pregunta que nos xurde é porque fai falta a banca ética, pois ao mellor esa non é tan necesario, o que pasa que si como teria que ser ou como teria que funcionar para que a ciudadanía lle servira para algo colectivamente, é máis para que non fora pois, a idea que temos nestes momentos de banca. Bueno, nós o que pensamos, a xente que traballamos en FIARE en Galiza, é que as decisións financeiras na banca sí se toman moitas decisións financeiras e esas nunca son neutrais. Por desgracia, o reparto da riqueza no mundo tamén é como é. Unha moi pequena porcentaxe da xente é quen posee os recursos e o resto pois somos esos que se chamamos desheredados, pero a xente que vivimos do noso traballo ou de outras cousas similares non podemos considerarnos como controladores de recursos, por lo tanto, se queremos facer algo necesitamos dese apoio colectivo e hai que buscar mecanismos para que ese apoio colectivo pois vai apoiando determinados proxectos, porque senón, pois, coa banca convencional non é posible, ou non vai ser nunca posible. A banca convencional ten unha característica fundamental que é que se rixe polo criterio do máximo beneficio para os seus accionistas, entonces calquera cousa é lícita con tal de conseguir eso. Ou sea, que eu para que conseguir que co meu banco e co diñeiro da xente que confía no meu banco se teño que invertir e arruinar a xente facéndolle comprar viviendas que por un precio moi superior ao valor real que teñen, pero eu vendolle o servicio bancario, vendolle a hipoteca e a cobre durante non sei cantos anos por eses anos, pois eso é lícito para a banca tradicional porque enriquece os accionistas dese banco. Se me compensa máis que invertir en proxectos sociales, por exemplo, pois invertir en proxectos armamentísticos ou de outro tipo, ou en fondos de inversión para comprar terras no Brasil, para botar os labregos delas, para botar soya transxénica para comercializar nos mercados mundiales, con ese mercado que tanto temos que ver, pois mellores sí, e tamén invertimos nisso. É dicir, a decisión das bancas non son absoluto neutrais, dirixen claramente a economía, dirixen claramente o camiño da sociedade. Cal é o problema? Que como ciudadanos, a parte do que queiramos transformar na sociedade, pois tamén poñemos as pelas ou o diñeiro dos nosos aforros nesa banca. Directo ou indirectamente estamos contribuindo a que esa banca estropee ou distorsione a economía, incluso a nivel de todo o mundo,
facendo que quen ao mellor ten grandes proxectos ou grandes ideas non pode leválos a cabo, incluso inda que sean de certo ou de moi importante compromiso social, non pode leválos a cabo porque a exclusión bancaria é unha das características da banca convencional e non resultan interesantes. E estamos colaborando con o noso diñeiro, con os nosos aforros ou cos nosos pagos de comisións nos bancos, que eso sea así. É moi importante facer unha diferenciación do que era a banca históricamente ou do que foi como intermediario entre a xente que aforra e fai depósitos e o crédito. É dicir, eso hoxe en día xa hai moito tempo que a banca non cumple ese papel, a banca é algo moito máis que eso. É dicir, son servicios bancarios, unha boa parte do diñeiro que xenera a banca son os servicios bancarios, pero despois está todo o tema de xestión de inversión, de investimentos e de xestión de financiación que ao final, incluso despois os grupos bancarios teñen o seu propio grupo de empresas que normalmente consta como mínimo dunha aseguradora, dunha inmobiliaria, etc. É dicir, son grandes empresas as que ao final se determinan. Bueno, entón, hai xente que pensamos que temos que buscar unha vía alternativa para ter os nosos diñeiros e máis. Temos que buscar unha alternativa para que as nosas organizacións sociales e que a xente que teña en mente facer proxectos de investimentos sociales que vayan ser positivos para a regeneración social ou para a sociedade no seu conxunto poidan ter un sitio onde financiarse. Esta é a idea básica por a que xurde a banca ética. A idea da banca ética é por a que queremos traballar. Entón, o cuestionario básico que vai distinguir a unha banca ética dunha banca convencional é, pois podemos dicir que en primeiro lugar o destino dos cartos, é dicir, que vayan o diñeiro da xente que dese banco e desa xente aforradora vai a proxectos que son positivos para a sociedade e que son generadores dunha sociedade máis xusta, por unha parte. Por outra parte, que non para evitar a exclusión social que a banca convencional somete á sociedade. Hoxe en día, por ter un proxecto moi bon, por ter unha grande idea ou por facer un proxecto que sea socialmente moi interesante para a tua cidade ou para a tua contorna, non vai ser unha prioridade na banca convencional. En cambio, si debería ser unha prioridade unha banca ética. Esa é penso eu, outra das grandes diferencias que existen. Outra das características da banca convencional que debería ser o contrario na banca ética, ou polo menos pensamos que debe ser o contrario, son os criterios de transparencia. A banca convencional é un exemplo de non transparencia, de oscurantismo, de xestión do diñeiro, incluso do diñeiro público, porque tamén contan con ele. Entón, esta sería outra das razóns importantes para apoiar unha oferta de banca ética. A distancia do tecido social, é dicir, a banca convencional importalle pouco que a sociedade degenere, que moitas persoas non vexan alternativa económica, etc. Polo que dixen antes, o seu objetivo está sempre en maximizar beneficios e entonces irá ali a donde sea posible facelo. E isto xenera que unha orixe bastante oscura do capital que manexan. Entonces, aquí o que se pretende, ou o que pretendemos ao facer unha banca ética é fundamentalmente dúas cousas. Que a xente que confía, que deposita o seu diñeiro, sea capaz de controlar os usos que vai ese diñeiro e que eses usos sean socialmente positivos para o conxunto da sociedade, iso por unha parte. E por outra parte, que todo o tecido social que resultaría excluído da banca convencional por non ser interesante, e que sería interesante desde un punto de vista social, poida ter financiación a través desta banca ética. Eu creo que esos son os dous eixos fundamentais para facer posible unha banca ética. E despois está a implicación da banca ética con todo o tecido da economía solidaria. Eu creo que a tres grandes niveis. Primeiro, porque a banca ética debería ser
unha ferramenta financiera para esa economía solidaria. Se non é así, pois non teria sentido a existencia desta banca ética. Segundo, porque os valores da banca ética deberían ser os mesmos, ou os principios da banca ética deberían ser os mesmos cos da economía solidaria, é dicir, a xusticia, o medio ambiente, a inclusión social, todas estas cousas pois deberían ser os eixos tanto da banca ética como o son da economía solidaria. E por outra parte, que sea unha ferramenta financiera xestionada pola propia economía solidaria. É dicir, que nesa banca ética quen tome as decisións, por menos decisións importantes, sea precisamente toda esa rede de economía solidaria que dá corpo á propia banca ética. Eu non sei se me explico como é o concepto entre as dúas cousas, porque eu creo que forma parte de un todo imprescindible. É dicir, a economía solidaria necesita a banca ética para ter recursos financeiros e para poder seguir traballando de cara ao futuro e para poder facer cada vez proxectos de maior envergadura, porque se van necesitar, porque estamos nun sistema capitalista que degenera e cada vez vamos ter menos posibilidades de proxectos pola vía oficial, chamémoslle así, financiada por a banca convencional. Entonces, a mí pareceme, e a xente que estamos intentando tirar para diante por este proxecto de FIARE, parecenos que iso que é fundamental, que son dúas pernas do mesmo banco e que son dúas armas fundamentales para os cambios sociales que se poidan procurar, e máis para procurar unha sociedade cada vez máis xusta é diferente do que desta sociedade decadente que nos tocou vivir nestes momentos, é que parece que non nos ofrece ninguna alternativa. A cambio das persoas temos as mesmas alternativas que tivemos durante toda a historia. O planeta hasta ahora ainda non cambiou, o único que pasa é que acabouse o petróleo, xa pasamos o pico ese de máxima produción, por lo tanto vamos ter que empezar a cambiar determinados esquemas. E a crisis, esta é unha crisis do sistema capitalista, é provocada por eles e por unha determinada xestión. Non sei porque o resto da sociedade, que non a xeneramos, nin temos culpa dela, vamos xa non considerarnos culpables, senón sentirnos impotentes como se non puderamos facer outra cousa. Parecenos que é posible, que se poden facer moitas cousas e, polo tanto, que hai que facer ferramentas para que iso sea posible. Parecenos que unha ferramenta fundamental é unha ferramenta financiera. Por lo tanto, esa é a necesidade da banca ética que vemos. Entón, bueno, que é o proxecto FIARE? Pois o proxecto FIARE é un proxecto de banca ética que non é único, porque hai máis proxectos de banca ética que o propio proxecto FIARE, que ten unha serie de características porque é feito en Galicia. Bueno, o proxecto FIARE no seu conxunto non é feito en Galicia, é unha idea que empezou a funcionar fundamentalmente no País Vasco con unha fundación con estes obxectivos xa a primeiros da década pasada, pero, bueno, en Galicia empezamos bastante máis tarde a facer o grupo de FIARE, penso que foi no 2009, xa non me acordo moi ben, os primeiros traballos e a primeira cando se empezou a traballar, a facer os grupos locais e a empezar a funcionar como asociación de FIARE Galicia. Entón, pois, hasta agora neste tempo que levamos feito, pois, basicamente, foi facer divulgación deste proxecto, facer socios que aportan capital social, socios persoas individuais, socios asociacións e socios institucións, porque o proxecto FIARE acepta calquera desas visións para participar na historia, aínda que as aportacións ao capital social son diferentes. Nestes momentos, penso que estou falando algo de memoria, pero debemos ser 29 asociacións ou 30, ao redor de 300 persoas individuais socias. Hai de haber un concello, ainda que en Lugo temos falado con outros dous, temos unha cita pendiente ca Diputación, e esperemos que algún resultado de todo eso e vayamos tendo algo máis. Pero, bueno, o que somos hasta agora é o que se foi facendo. Porque hasta agora o único que nos dedicamos a facer en FIARE foron esas dúas cousas. Non podíamos traballar con operativas bancarias e facer todos esos traballos por unha serie de dificultades e de problemas técnicos que houve no seu momento. Éramos
unhos xestores da Banca Popular Italiana e tiñamos moitos problemas para facelo. Nestes momentos estamos nun proceso de integración con esa banca, ou nun proceso xa integrados, perdón. Pero, bueno, agora xa temos, ou pensamos ter moito máis próximo que Fiare poida operar como banco, totalmente como banco, nun plazo moito máis corto. Pero eso non significa que de aquí para atrás só lo hemos feito outro. Entón, o que se fixo hasta agora foi eso, foi facer socios, recopilar capital social, que é unha cousa moi importante para que poida seguir para adiante. Entón, bueno, pois os principios básicos do proxecto FIARE que é unha entidade constituída por redes cidadáns, igual que falamos antes do conxunto da banca ética, que era o que debía de ser. Aspiramos a que sea un proxecto ao servicio da xusticia, unha organización e unha banca non lucrativa, que o ánimo de lucro non exista, non sea unha prioridade como é na banca convencional, que, bueno, ainda que non ser un ánimo de lucro tampouco non é unha característica que defina a banca ética, porque hai outras bancas, hai outras opcións bancarias que non son exactamente banca ética, como poden ser cooperativas de crédito determinadas, que incluso hai unha funcionando en Galiza, que teóricamente tampouco non teñen ánimo de lucro. Pero, bueno, a idea da banca ética, por suposto, é que sea unha banca non lucrativa. Sea sobre todo para fomentar circuitos de aforrocrédito un tanto militantes, porque nos parece que o compromiso social nestes momentos, pois efectivamente é un compromiso militante, entendendo como militante a responsabilidade e o compromiso que supón, non o concepto clásico que había de militancia moito máis vinculada posiblemente a organizacións políticas ou así. E está constituído por persoas e organizacións, é unha rede, eu creo que bastante amplia para o tempo que levamos traballando. Eu creo, ainda que últimamente teño a impresión de que estamos algo estancados, parece que o traballo feito que é un traballo moi importante, é que estamos relativamente en boas condicións de seguir para adiante. Desde logo, para traballar cunha lógica non capitalista, é dicir, nunha lógica capitalista non ten ningún sentido facer proxectos bancarios diferentes, e desde logo a lógica capitalista non ten nada que ver co tecido social, ni co desenvolvemento social, ni con desenvolvementos de proxectos sostibles, nin vinculados ao territorio, nin vinculados ao país, nin nada de nada. Entón estaríamos facendo unha cousa que parece de sentido. Cercanos a realidades de exclusión, porque algo que tamén xa dixen repetidamente, posiblemente demais, que porque o sistema excluye a todo aquilo que non necesita para xenerar beneficios para os seus fundamentales accionistas. É que o sistema sea de banca ética, é dicir, que sea transparente, que quen invirte poida ter un seguimento claro de para onde van os seus diñeiros, etc. Eso sí, como aforradores tamén supón cambiar algo, chip. É dicir, non podemos aspirar a investir en banca, a depositar os nosos aforros en banca ética para que quen teña proxectos empresariais ou de outro tipo teña acceso ao crédito o máis barato posible e a aspirar a cobrar polos nosos aforros o 15%. Entón estaríamos facendo o conto da leiteira como lle fixeron na Galicia aos das preferentes. Se queremos que os investimentos sean sociales, sean sustentables, e sea algo que poida tirar para diante, non podemos estar falando dos xuros que se cobran en algúns proxectos da banca convencional. Claro que non todo o mundo ten acceso a eses xuros, pero bueno. Non sei, como me estou enrollando como a persiana, creo que non estou contando o que debería contar, pois vou parar. Entón, como isto é moi aberto, somos poucas personas, sobre todo mulleres, que son as máis preguntadas, pois eu creo que vou parar e xa falamos despois. Ben, pois, moitas gracias. Abrimos entón o debate. Miguel, se queres vir por aquí para participar, e entón agora tedes vos a palabra para preguntar todo aquilo que se vos ocurra sobre estas cuestións do consumo consciente. Sei que, despois de todas as sesións que levamos en riba, alguén ten ánimos de
Porque eso sí que, a verdade que eso sí que son ánimos militantes, Estar aquí desde as 9:30 e aínda ter ganas de discutir máis, eso é militancia. Tedes a palabra. Eu quería preguntarle, Paula, como foi ese proceso de... Contabas ao principio, a ver, como que había máis xente consumindo no grupo que organizando, e que chegou un momento en que se decidiu que todos que estaban tiñan que ser socios e participar. Eso como foi? Pois eso foi que en un momento determinado se deu como que se deu por suposto que todo o mundo que participa dunha iniciativa deste tipo ten a obliga de traballar. Era como algo que non se falara nunca, bueno, malos entendidos, son como se enfocan os proxectos, entón non era real, había xente que quería consumir e nada máis, non é o modelo irado, hai outros modelos que son para consumir e algo máis, o sea, non nada máis, sino algo máis, pero non o modelo irado. Había xente que utilizaba irado como un supermercado entre comillas, pero simplemente para ir a adquirir determinados produtos. E entón, claro, había, pois imagínate, pois das 35 unidades de consumo que éramos, 10 que estaban facendo todo o tempo, todo o traballo, e 25 que non facían máis que consumir, beneficiarse do traballo de... Entón, estou exagerando datos porque non me acordo. Entón, o que se fixo foi un proceso que durou varios meses de cuidado, un pouco que falaba antes Miguel, de cuidarnos un pouco, de valorar o traballo que se estaba facendo, de ver por que se chegara a esa situación e para non confrontar, sobre todo, e tomar unha decisión que é irado e a onde vamos. Entón, o que se decidiu foi, de maneira asamblearia, con un proceso, digo, de varios meses que deu tempo a reflexionar moito, que a xente que estábamos ali queríamos apostar por un modelo de autoxestión, e un modelo de autoxestión conleva unha carga de traballo. E entón, que non queira asumir esa carga de traballo, ten outros sitios a donde acudir. Entón, houve xente que se saliu e houve xente que nos quedamos. E entón, asumimos o reparto de tarefas dunha maneira un pouco máis así a lo Unión Soviética, porque por estatutos se fixe un réxime interno, entón é sí o sí. E ti cando entras se te informa de isto, te metes nunha comisión de traballo e entón que estamos falando de que o mellor tens que facer un reparto, por exemplo, unha vez cada 2 meses, que tampouco é que se saque un traballazo increíble. Pero bueno, había xente que non quería asumir isto, non pasa nada, hai que buscar outros escenarios. E o fixemos así. Sí, a miña pregunta era para saber un pouco eso tamén, se se perdeu xente polo camiño. Sí. Si eso fai que sexa como un pouco un receso e... Non, sabe que pasa? Que tamén nos serviu para ver que hasta que punto nos podíamos autoxestionar. E entón tamén dixemos, non podemos ser máis de 29, me parece, unidades de consumo porque non damos feito. Entón, unha cosa que fixo Irado tamén durante todo este proceso foi promocionar a creación de outros grupos. En lugar de medrarnos e facernos algo inxestionable, o que pasaba en Santiago é que hai 3 grupos. En vez de un enorme, hai 3 que traballamos conjuntamente, facemos pedidos, por exemplo, de arroz, de estos extras, que veñen de máis lonxe, para forrar en portes e que só se pagan unha viaxe, pois o facemos de maneira conxunta, pero despois para os pedidos básicos de perto, o que facemos é cada un se xestiona como quere, e somos 3 grupos. Están Fagas Lobas e Naviza Feiro, en Santiago tamén. Reproducir. Alguna pregunta máis? Eu teño unha pregunta moi breve para saber. Quería saber máis ou menos que previsión tedes para empezar a funcionar aquí. Si que tedes. Temos previsión para empezar a funcionar para primeiros do ano que ven, verdad? Vexo que somos moi endogámicos todos. Isto é unha endogamia. Para primeiros do ano que ven. E si, vou dicir así. Ainda que teño as miñas desconfianzas porque sempre nos retrasamos, pero bueno, sí. Para primeiros do ano que ven. E iso logo quere decir que por exemplo, eu mentras teña nómina podo domiciliar a miña nómina e ese tipo de cousas, vai ser unha... Supónse que sí, claro. Sí. Senón, eu xa dixen que a banca podíamos facer unha banca convencional como era antes, só para manexar os depósitos ou o aforro e o crédito, pero a idea de fiar non é exactamente esa, é
unha idea de banca como calquer outro banco. Entonces, non exactamente como calquer outro banco no sentido da ocupación da tal, non vamos ter unha oficina en cada cousa, todas as cousas non van ser, pero o funcionamento sí. E as comisións, si Condicións, non son folletos, non? as comisións. Como oficina, Como de oficina, xeito virtual. Sí. fundamentalmente de xeito virtual. E iso tamén supoño que facilitará a transparencia cara aos depositantes, non? Sí, bueno, en Fiare os depositantes son socios dunha cooperativa de crédito e, polo tanto, poden participar nos seus grupos locales e nos seus... Eu non entrei nada na estructura para non facervos un esquema mental aí moi complicado, pero é un proxecto de banca absolutamente aberto e participativo das persoas socias que forman parte dele. Entón van ter capacidade incluso de tomar decisións, de tomar esas decisións como estades preguntando, de se vamos cobrar comisións ou se non, de se como cobramos os intereses desta maneira ou desta outra maneira, etc. Entón, o importante é que vos fagades a idea que non é unha banca convencional onde metedes o diñeiro. Eu gustaría que vos fixerades máis que non vos fixerades esa idea, ainda que iso tamén é posible, o que falaba Paula de Irado, é dicir, é outra maneira, tamén podedes utilizar Fiare ou calquera outra banca ética simplemente para utilizala, porque tamén iso é posible. Pero, bueno, eu penso que o normal, xa que sodes persoas que estades aquí e que tedes outra proxección social que non é ordinaria, pois é que se algún día decidides a entrar en Fiare como socios ou simplemente como usuario, bueno, se non sodes socios non podedes participar, obviamente. O sea, sí. Bueno, podedes participar porque Fiare ten un tecido social ten grupos locales funcionando en todos os sitios. En Uruguai hai un grupo local funcionando e podes participar e podes incluso sin ser socios, pero bueno, no que son os órganos da cooperativa de crédito, para participar terías que ser socio da entidade. E o recibo será en galego ou en italiano. Irán en Non galego. sei que che entendín de Italia, de italiano. Bueno, porque pero eso é porque Porque, bueno, que eso é fácil de entender agora. O primeiro non daba entendido tampouco, pero agora é fácil de entender. É dicir, facer un banco. Facer un banco aquí, ainda que sea ético, ainda que sea moi diferente, coa rapsodia que acaba de facer o Banco de España de eliminar todo quanto non lle interesaba, todo quanto tiña calquer tal, pois é unha cousa ardua e moi difícil. Entón, a Fundación Fiare, ao primeiro, aquí funcionouse como unha SL que xestionábamos coa Banca Popular Italiana, que é un proxecto de banca ética, que é italiano e que leva moitos máis anos de funcionamento e que xa está funcionando e que é un banco que xa con tablas e con historia, e ao final pois Fiare do Estado español é unha rexión da Banca Popular Ética Italiana e así vamos traballar no futuro con esa operativa ética, con esa operativa que vamos ter para primeiros de ano, pois empezaremos a traballar nesas condicións. Por suposto, traballaremos en galego, porque senón non teria razón, é dicir, estamos falando que é un comprometido coa contorna e para facer desenvolvemento social na nosa contorna, pois non teria moito sentido que viñamos a facelo en español ou en italiano, vamos, ou en inglés. Xusto. Bueno, sí. Vas a preguntar se regalan as cuberterías. No, que iba a cambiar de tema, entón seguro que vas a preguntar do mesmo. Si era un pouco por situarnos, é dicir, non todo o mundo entende, o sea, o que son os fins da banca ética, están claros, pero o funcionamento tamén é importante para que se achegue, igual que nos grupos de consumo, porque os modelos non son iguais, podemos ter o mesmo obxectivo na cabeza, pero despois os modelos introducen diferencias e dinámicas nas colectividades, non? Que se implican con un obxectivo común. Entón, eu creo que é importante, non? Cal é o modelo? Acababa de explicarlo Paula, non? É dicir, tiñamos un
xeito de funcionar e decidimos que ese non era o xeito que queríamos e decidimos cambiar. Bueno, pues, é tan perfecto, é dicir, é unha dinámica normal dentro dos grupos que actúan colectivamente, vanse mudando os xeitos de funcionar, non? Sempre co mesmo objetivo, entendo eu, non? Mais ou menos incidir na sociedade e incidir nun xeito determinado buscando fórmulas diferentes de dar solución aos problemas que se detectan, non? Entón, desde ese punto de vista a banca ética, a verdade é que eu estou completamente perdida. É dicir, entendo o que é o objetivo, entendo que se diferencian da banca convencional en que a banca convencional busca maximizar o beneficio financeiro e ademais se reparte o diñeiro, eses beneficios non se reparte de xeito igualitario, como ti querías decir hai un momento, que non todo o mundo ten acceso aos xuros do 1%, mas ben a maioría temos acceso ao 0,0%, non? Incluso ás veces, pues eso, están as preferentes, nos estafan, etc. É unha banca excluinte para evitar beneficios. Exactamente. Pero, o sea, que o objetivo está claro da banca ética, pero despois hai distintos modelos, non? E FIAR entendo eu que se presenta como un modelo diferente dos que xa están operando. Estou pensando, por exemplo, tamén se presenta así como banca ética, trío dos bancos. Que diferenzas hai? Cales son os modelos que existen? Tríodos é como Fiare, non é como Fiare, que é iso? Bueno, eu creo que o que vai distinguir ese funcionamento son os produtos bancarios que oferta cada unha das bancas diferentes. Efectivamente, poderían coincidir, eu penso que non van coincidir de todos os xeitos en Fiare nestes momentos. Como ainda vamos a empezar a funcionar para primeiros do ano que ven, estamos en profundo debate sobre moitas cousas que ainda están sin definir. Unha delas, como van ser precisamente os produtos, as ofertas, os packs bancarios que se oferten. Entón, tanto polo concreto como tú me preguntas, eu non me atrevo a contestarche, pero eu penso que non vai ser exactamente o mesmo funcionamento co de tríodos, penso que non. Pero cal é a diferencia? Por que de repente Fiare decide ser Fiare e non apoiar outras iniciativas? Porque é máis galego, porque é máis próximo, porque é máis... Sí, porque tríodos, por exemplo, o tecido social que ten en Galicia é relativamente pouco. Ao mellor se tríodos estuvera funcionando co tempo que leva funcionando en Galiza, que leva xa relativamente tempo funcionando, pois as persoas que promovemos Fiare e os viramos moi representados por tríodos, posiblemente non estuveramos inventando outra opción de banca diferente. Se estamos propoñendo outra opción diferente, eu penso que en todo o proxecto Fiare que se propón é porque Tríodos é unha banca ética, pero eu penso que é unha banca ética con determinadas características, pero os obxectivos que se plantexa Fiare, ou polo menos que eu entendo que se plantexa Fiare, é de un compromiso social relativamente máis importante que é o de Tríodos, é de moita máis integración no territorio no que se desenvolve. Eu creo que a esencia fundamental é esa. Despois, outras diferencias na operativa ou no que vamos traballar, pois eu non sei, ao mellor non hai tantas, pero eu creo que na parte social sí que, por lo menos a vocación é de ser bastante... Sí, para preguntar unha cousinha máis, para mí un pouco por retomar o tema do que falábamos antes tamén, o de que tamén comentaba Fran, dos produtos ecolóxicos, a etiqueta ecolóxico que pode ser solamente ecolóxico e venderse no Corte Inglés, pode ser ecolóxico e ser responsable, local e demais. Para mí a gran diferencia neste caso de Fiare respecto a outras iniciativas de banca é precisamente que é unha banca participativa. É dicir, ti sendo socio decides que van a facer cos teus cartos. Eso non o faz en Tríodos. Se acaso en Tríodos podes protestar cando te enteras que van a financiar a Fundación Belén. Que ao final foi un bulo, non sei que. Pero bueno, o máis que podes facer como cliente é protestar. Si estás en Fiare,
non é que podes protestar, porque entras na decisión de non, mira, eu os meus cartos non quero que vayan, non quero que se apoie e que foi iniciativa. Para mí é unha cousa moi semellante, non que decíamos antes respecto aos produtos. Comprar un produto ecolóxico no Corte Inglés non ten a mesma carga política que comprarlo directamente un produtor facendo un grupo de consumo. O modelo é completamente distinto. Se non me entendí mal a él, vos nunca utilizaste a palabra cliente, non falaches nunca de clientes de Fiares. Bueno, esa é unha manía miña particular. Vale, Eu non entendo así. Entonces, eu non entendo como Quero dicir, como que a diferencia está en que Triodos sí que te trata como cliente, eres un cliente que depositas ali o teu diñeiro, pero non decides. Digamos que a vantaxe é que sabes que non van, máis ben, sabes en que non invisten e non en que invisten, e non decides en que invisten. Mentres que, polo que contades, o proxecto de Fiare parece ser moito máis participativo, de vontade moito máis participativa para a persoa que simplemente que deposita ali os seus aforros. Para a persoa ou para os colectivos? Ou para o colectivo, claro. Para mí os colectivos son moi importantes, é dicir, é que é un proxecto aberto. A vocación de Fiare é que os colectivos que queiran participar, que participen, que entren como socios, é que traballen no proxecto. Entón, para mí esa é a diferencia fundamental con todas as outras, e é unha diferencia enorme, vamos. Mira, podo falar? Sí. Podes continuar con banca. Que? Pero eu iba a cambiar de tema. Sigue. Bueno, é sobre Fiare e sobre o resto, non? Quero dicir que aquí a cuestión está, desde o meu punto de vista, nas distintas propostas, onde se toman as decisións, ou que as decisións sexan transparentes, ou ti tiñas capacidade para saber que é o que está pasando, non? Hai unha especie de como soberanía de recursos. Podemos falar de soberanía pois alimentar, enerxética, ou no caso da banca, pois financiera ou bancaria, quero dicir que eu non teño tampouco claro se a toma de decisión se vai a si Fiare Galicia, por exemplo, ou cal é o ámbito onde se toman esas decisións. Si vai a ser aquí, si é o conxunto de Fiare España, ou si incluso o Banco Popular italiano ten algún tipo de influencia nas decisións, porque no momento, desde o meu punto de vista, canto máis lonxe se vayan tomando as decisións, menos as controlas, así de claro. Quero dicir que un grupo de consumo, pois, no momento en que é tan moi grande, xa non o controlas, ou o momento en que está, pois, en lugar de, se ti estás en Santiago, pero o grupo é de Coruña mesmo, pois xa tampouco non o controlas. Quero dicir, ten que haber un entorno que é onde se toma, que é o que forma o grupo onde se toman as decisións. No caso dun banco, pois ao mellor é que ten que ser máis grande, pois claro, non pode ser un ámbito de unha vila ou un ámbito dun territorio máis ou menos pequeno, pero non sei cal é, non me quedou claro, vamos. Vamos a ver, eu creo que hai dous tipos de decisións que se toman, que hai que tomar unha son as decisións de ámbito social, de aspecto ético ou social, que eu creo que hai que tomarlas na cercanía, e outras cousas que poden ser as decisións de se unha financiación ou non sei que é viable ou non, pois non sei non sei, é dicir, os produtos técnicos eu entendo que as decisións técnicas de funcionamento dunha banca que existen, e é inevitable que existan, pois eu creo que van ter que ser mínimamente estandarizadas porque senón acabaríamos con un galimatías inxestionable. Outra cousa é a parte social e a parte ética desa banca. Que os grupos locales de Fiare tomen as decisións das cousas importantes no seu ámbito, e eu creo que eso vai ser así. Non me expliquei nada, verdad? Explicaste, pero non me quedou claro. A mí non me quedou claro ainda, non? Porque eu entendo que ten que haber... ten que ser, o sea, cando queres ter unha soberanía dos recursos, temos tamén, esa soberanía ten que ser ten que autogestionarse e ten que ser non rendible, pero sí poder manterse no tempo, non? Ser sustentable, non?
É dicir que, evidentemente, nun grupo de consumo agroalimentar, claro, hai que xestionar, porque é máis fácil de xestionar, pero quero dicir que nós, por exemplo, já comentábamos antes, tamén nos estivemos na Cova da Terra, finalmente hubo un momento en que hubo que parar aí porque tiñamos perdas, por así dicir. No, na Cova non. Na Cova non, perdón, no bandullo ecolóxico, non? O no bandullo ecolóxico, non? Entón, ten que haber, entre aspas, certa profesionalidade, e ten que haber certas decisións técnicas, sí, que teñen que ser ao mellor estandarizadas, pero ollo que as decisións técnicas, porque a veces as decisións técnicas detrás da técnica o que se nos quere ocultar, intentan aí o que son os produtos moitos destes que a xente quedou atrapada, as preferentes e tal, eran produtos que a xente non comprendía, ao mellor algúns deles, non? E compréndelo no momento que te explican, porque, bueno, son químico, a min, eu intento entender o mundo no que vivo, porque eu entendo que se teño que explicar a ecuación de Schrödinger, que eso é complicadísimo, outras cousas pois non teñen que ser asumibles, eu intento comprendelas, o sea, a veces intentan, nesas decisións técnicas intentan agachar decisións que ao mellor suizos de valor, non? Entón hai que ter cuidado con esas decisións técnicas. Home, sí, eso é posible, de todos os xeitos, vamos a ver, é que eu non estou nese nivel de desconfianza, porque senón, efectivamente, técnicamente podese botar abaixo moitas ideas e moitas propostas por outro tipo de intencións que non sean exactamente as técnicas. Eso pasa nisto e en calquera outra historia. Eu entendo que non, que eso que non vai funcionar así, é dicir, que as decisións que se tomen nos grupos locales van ser as decisións que funcionan hasta o final, salvo casos concretos nos que pode haber algún tipo de impedimento, pois porque, efectivamente, quen tomamos as decisións, eu xa o dixen ao primeiro, ou quen votamos ou tal nos grupos, pois ao mellor non temos nin pajolera idea de como funciona un banco. Hai determinadas cousas que sí, vai haber que funcionar como un banco real. Entón, pois, eu a ese nivel é que non me atrevo de dicir que vamos tomar as decisións, porque se teño que tomalas eu metesme nun apuro de la hostia. Entonces, é que non quero tomalas, pero eu entendo que o que é o conxunto e o que é a dirección e os obxectivos, etcétera, etcétera, que sí que se toman. E para min iso é o importante, máis que se un aspecto determinado vai para isto ou vai para outra cousa. Pero esa xente que toma as decisións, de onde sale? No, pois a vida serán as persoas que estén contratadas pola... É que da banca se desconfía moito, tío. Pero son mil clientes, Serán as persoas que temos contratadas, os socios da tal, para facer da banca ética para facer a súa xestión. É dicir, que en todo caso temos a capacidade de cambiar de xestores. Porque iso, claro... Que ando dos italianos, non? Pues menos mal que non son alemáns, que directamente... Non quero tampouco, pero sobre as decisións técnicas... Sí, está claro, sí, non, pero se define ese nivel de decisión. Estamos convertindo... É dicir, se no meu grupo, reiteradamente, facemos propostas de financiamento, por exemplo, dun proxecto dunha asociación de non sei onde, tal, e hai un señor na operativa que sistematicamente dice que técnicamente non é defendible, pois tenemos que cuestionalo, efectivamente. Tenemos que cuestionalo e mirar se ese señor está outro. Ahora ben, se o se mo dice por un caso concreto tal, pois desde logo non se me ocurre cuestionalo. Entón, efectivamente, entón, ao mellor é un problema meu. Porque eu son dos que non creo na técnica, pero creo que a técnica que si sirve para determinadas cousas é que nos facilita a xestión. Entón, eu se me dices que todas as decisións que hai que tomar na operativa, no funcionamento cotidiano que falaba Paloma antes, de a nómina e de non sei que máis, joder, o que non podemos é nos grupos locales estarnos cuestionando todas as historias sistemáticamente todos os días. Entón, eu eso creo que haberá un esquema, que teremos un esquema de funcionamento que será máis ou menos cuestionable, que teremos que unificar de algún xeito, pero vai funcionar con ese esquema de funcionamento.
sea aquí ou noutro sitio. Pero despois as decisións importantes de índole social, de investimentos, de se un proxecto é bom ou non, pois sí que se van tomar aquí. Eu penso que se van tomar aquí. E para min son as decisións importantes, porque eu é propia necesito banca ética. É dicir, para financiar o proxecto que ten non sei cal de inclusión social de xente que leva 36 anos parados e que non teñen recursos, e vamos facer un proxecto de cooperativa de traballo, ou vamos, non sei, para unha historia, e se a mí me vale para iso, pois a mí vale como objetivo de banca ética. Sin entrar en como se xestiona a nómina ou en tratar porque é iso que non son incapaz de... No, e que despois si a nivel técnico, si por exemplo imaginade que se piden 200.000 euros e se ve que operativamente, bancariamente, non se pode soster, se mellor en vez de conceder 200.000 se conceden 100.000 a hora e xa veremos, non? O sea, que a banca ética tamén é eso. O feito de que sexa un proxecto social fai que sexa flexible e que o mellor non é todo o que ti queres agora porque non podemos gestionar, pero se poden buscar avales de outra maneira, se pode financiar de outro xeito, se pode... O sea, é romper un pouco o esquema da banca tradicional tamén. Entón, é que o proxecto a fiar é moi complicado para os pilotos. Entón, sí. Sí. Claro, está claro que cando metimos aquí a cuestión da banca, o fixemos intencionalmente tamén, porque estamos moi acostumbrados a falar de consumo responsable de determinados aspectos. De todos xeitos, Fiare Galicia ten un blog que está moi ben. Como se consulta. Non, é verdad. Para salir de moitas dudas é para ler tempo, porque aquí estamos, por moito tempo que estemos, vamos estar un cachito. Entón, non sei se vamos ter outras oportunidades ou non, pero, bueno, a xente que pode estar interesada, joder, para por lo menos, cando teñamos a seguinte mesa redonda que... Porque efectivamente, ten razón Paula, é un proxecto bastante complicado como para desmenuzar así. Pero curiosidade desperta, non? As preguntas que te acaban de facer, claro, me interesa. Unha pregunta máis? Era xusto. Sí, pero eu vou cambiar un pouco de tema, non sei se hai algo máis en relación con a obra. Bueno, pois entón fago aí. Era un pouco outra vez para arrimar o tizón a miña sardiña, bueno, que tedes en común estes proxectos e a dinámica social, de ser un pouco, levamos 2 días xa falando de redes sociais, en todos os ámbitos, non? De ser nodos centrais de redes que están construídos e que están medrando, e desde a vosa experiencia de entidades que funcionades en galego, que sodes receptoras de comunicación en galego e emisores de comunicación en galego, quería que valorasedes desde o vosso punto de vista a capacidade que tedes de influir na comunicación que se fai desde o outro polo da rede cara a vos, non sei se me estou explicando, é dicir, as comunicacións da Cova ou as comunicacións de Eirado con proveedores ou tal, que na medida en que se xeguen en galego, crees que contribúen a galeguizar tamén o outro polo, é dicir, o destinatario desa mensaxe? Non sei se, por exemplo, hai unha política de comunicación con respecto aos proveedores, no sentido de pedirlles facturas en galego, ou valorar, cando falabas de que tiñedes os criterios, creeme máis que o que comentaste ti antes, Pablo, que tiñedes como uns criterios de valoración de proveedores. Non sei se, por exemplo, o elemento lingüístico ou está baremado de alguna maneira dentro desa táboa de puntuación, por decir así. Por exemplo, a política que temos nós é unha política de lingüística de utilización do galego para todo, absolutamente para todo, e despois dentro deso cada persoa se pode expresar a título particular. Claro, no que quere, pode comunicarse como irado na normativa que queira. A comunicación que facemos con produtores e produtoras en galego e entendo, creo que en ningún caso, vamos, eu non vi en ningún momento que se algún productor ou productora se referirános en español, se lle pedira que o fixera en galego. Pero, por exemplo, detectastes algún caso de evolución, é dicir, na medida en que tes proveedores que son proveedores fixos, entendo? Eu sei de casos particulares de produtores que falan entre eles en castelán e con nos falan en galego. E se ve porque, bueno, eles tamén saben que estes grupos son xente que utilizamos o galego como lingua para absolutamente todo e saben que teñen que funcionar. Claro, pero entón é moi importante no sentido de que o voso papel con relación á lingua, que era un pouco o motivo que os trae aquí, por decirlo de unha maneira, non é só relevante
cara adentro, é dicir, cara aos vosos propios asociados ou a xente que son cooperativistas, como cara afora, é dicir, é un elemento dinamizador en que contribúe a galeguizar a un produtor que se cara nunca se planteou se podía facturarvos en galego, e a mellor agora o está facendo, ou está pensando facelo, ou de repente planteanse facelo con outro cliente que teña. Entón, quer decir que ese labor de rede que estende unha mensaxe que aquí nos interesa promover, é moi relevante. Non sei se vostedes tamén experiencia nese sentido. É moi relevante. Que é moi importante as comunicacións, que sí que cambian actitudes, pasa que non no plazo inmediato, pero estou convencido de que sí. Trayectoria. Estou convencido que sí, que convirten a xente en galego falante que unha ocasión non era. Porque é unha relación moi normal, non sei se é unha palabra que está, pero cando as persoas ven que é unha cosa tan normal, a comunicación en galego é tan habitual nese sitio polo menos, pois polo menos cando se dirixe, cando participa con eso, é que dirixe sempre en galego, porque por eso, porque eu creo que é unha situación pouco a pouco sí que se vai traendo. Unha das primeiras activistas da Cova da Terra era asturiana e acabou falando galego. Sí, na Cova o que vemos é que moitos clientes, xa non falo da parte activa, o sea, dos que somos a asociación, que aí sí que hai máis compromiso coa lingua, non? Entón, aí o galego, a lingua vehicular de todos, para todo. Pero a xente que, claro, non é un grupo de consumo, é unha tenda, entón non podemos entrar no que fale cada quen. Pero si vemos que cambian, con a xente que é castelafalante, na Cova, a nós diríxese en galego. Tanto como que dipuxe de cambiar o hábito de falar en portas afora, xa non sei se somos capaces de chegar. Bueno, xa nos... Eu creo que nos damos con canto nos dentes se con nós xa fan o esforzo de empregar a lingua. É fan. Bueno, unha pregunta máis? Pois entón, eu creo que, dadas as horas que son, felicitaros que aguantastes hasta o final, que ten moito mérito, e nos vemos mañá. Vos lembro que o autobús sale ás 9:30 do apartamento de Magisterio. Ás 9:30, digo ben, non? 9:30, sí. Bueno, desde Ramón Ferreiro. Pois hasta mañá, entón.